O concepto de tolemia a través do tempo é o título da primeira das charlas que compoñen este programa que dará comezo o 4 de xullo en Carreira. Impartirase tamén no Centro Cultural Lustres Rivas o día 6 e 8 de xullo, mentres que o día 7 irá dirixida aos veciños de Palmeira no pabillón polideportivo. Todas serán en horario de 10:30 a 12 da mañá. O programa continuará nos meses de xullo e agosto con outras 4 charlas sobre saúde mental e rematará cunha sesión de relaxación para todos os asistentes. A segunda tratará sobre trastornos mentais máis famosas, pois levados ao cine, non? Un pouco xa ligando co tema cultural. E a terceira é o estigma da enfermedade mental, non? O que isto significa na sociedade é traballar os mitos do que este término implica na sociedade. E a cuarta, os trastornos mentais que se repiten na familia, non? O que é o concepto de educación ou se é herencia, que dous factores teñen importancia nestes trastornos. Por último, xa con unha temática máis educativa, non, se falarán dos diferentes estilos educativos na enseñanza e no aprendizaxe. Este ciclo enmárcase no programa de educación para maiores que tamén está a desenvolver os talleres de memoria polas parroquias. Trátase de unha estimulación cognitiva, que é un proceso mediante o cal a través de varios exercicios. Vamos traballando actividades cognitivas como a memoria, o cálculo, etc., co obxectivo de mellorar ditas capacidades. Levámoslo a cabo en todas as parroquias, ahora mesmo se chegamos a todas as parroquias, e o que se pretende é fomentar a vida social dos maiores, pero tamén manter e mellorar a saúde física e mental, así como a súa independencia e a calidade de vida. A Edil de Servizos Sociais adiantou ademais que de cara ao mes de outubro retomarase o curso de dinamización social para maiores. Este ano, como xa non temos as restriccións da pandemia que tiñamos outros anos, pois queríamos facer un chamamento e que se anime todo o mundo a anotarse na última semana de agosto nos programas que xa saben que habitualmente xa se van a facer e queiran asistir. Os interesados en inscribirse en calquera destas actividades poden facelo nas instalacións dos Servizos Sociais ou no teléfono 981 87 4131.